As chuvias dos últimos días deixaron prácticamente incomunicadas 4 aldeas do concello de Quiroga, no Caurel. A riada provocou un gran derrubamento na estrada no treito afectado polos incendios do verán pasado. Cristina. É un burato que impresiona en plena curva, ten uns 20 metros de ancho, máis de 10 metros de profundidade. Arestora pódese circular de xeito provisional porque o Concello fixe un pequeno amaño para que os veciños non estean incomunicados. Son 4 aldeas as que teñen que pasar por este punto. Calculan desde o Concello que o arranxo vai subir dos 300.000 euros porque non é só aquí onde hai problemas. Ao longo desta estrada, duns 13 kilómetros, hai outros 7 ou 8 puntos que precisan intervención. Os danos provocados polos incendios deste verán súmanse agora as escorrentías de auga polas treboadas. Mari Carmen, veciña de Parada Piñol, a aldea máis cercana ao Socavón, gravou o domingo as riadas que provocou a tormenta. Non é o sitio do derrubamento, pero dá unha idea da situación que o desencadeou. As treboadas foron apoteósicas. Aquelo baixaban auga polos caborcos, cando nunca baixou nunha triste gotiña de auga, baixaban pedras, paus, baixaba, bueno, aquilo parecían fervenzas. Según está o monte, que non hai unha triste erva, nin unha planta que sujete a auga, pois de outra cousa non é, nada máis que dos incendios. 4 son as aldeas afectadas, ademais de Parada Piñol, Rugando, Cereixido e Vilarmel, unha vintena de veciños que empregan esta estrada como única vía de comunicación. Se hai que baixar ao médico ou hai que ir facer a compra, non hai por onde. Non hai por onde baixar, xa vistes vos como está a carretera por aí para atrás. A todo as conetas están todas atrancadas e claro, cando pasa esta auga, pois evidentemente, pois como as conetas non filtran auga, pois derrumban a carretera, está todo cheo de pedras, de paus, intransitable, vamos. Advirten que este non é o único punto problemático. Ao longo duns 12 kilómetros de estrada hai outros treitos sinalizados polo risco de derrubamento. Isto é un daño bastante fuerte, pero hai daños máis pequeniños por aí que están xa véndose. Pois eu creo que debe haber sobre uns 8 ou 9 sitios que está gretando a carretera. Vamos. Hai unha curva aí que se marchou, que está en peligro. Unha barranca casi como esta que está, se arriman un pouco a orilla é capaz de marchar ao río. O Concello fixo un amaño provisional para que os veciños non estean incomunicados, pero pídelle axuda á Xunta para afrontar un arranxo integral que ascendería, calculou o alcalde, a uns 300.000 euros.